xa estamos, veña! Estaba collendo un pouquichiño de viño que a receita hoxe préstalle un pouco mollar esas verduras. Xa veredes. Moi bons días, familia. Que tal estamos? Espabila que toca está chevo. Como que non? Por onde poño? Por aquí. Dame absolutamente igual. Mirade, hoxe teño unha receita, para min, é un descubrimento o tema do cogumelo, do champiñón, do que sexa. De verdade, é un descubrimento porque vale para todo. Da igual que lle poñas un allo, un pouco tal, como se pos recheo, como se faz unha duxel que lle chap... Daba igual. De feito, os veganos e toda esta xente está comendo moitísimo. Fai hasta bistés con estas historias. Fai así unha... Bueno, de todo. Pero hoxe o que temos é un cogumelo, un champiñón ben bonito, que son ben grandes. Xa os escollín eu, así, a manciña, vale, para facelos recheos de carne. Xa fixemos uns, creo que de brandada, pero hoxe xa veredes como vai isto estoupar. E ademais, imos bautizalos despois cun pouquichiño de reducción dun vinagre de, bueno, balsámico chamanlle, porque iba a dicir de Módena, pero de Módena non é. E agora falaremos un pouco diso tamén. Así que, esperta ben os sentidos, colle papel e boli, se eres do que colle papel e boli, ou se non te faz unha fotografía á historia, porque empezamos cos seguintes ingredientes. Mirade, champiñóns bonitos, uns sombreiros de categoría, vale? Por aquí un pouco de perexil, temos queixo crema, temos un poquichiño de allo, temos azucre para esta reducción de vinagre balsámico, temos carne picada, vale? Xa ben moída, temos un pouco de queixo do país, maravilla de verdade, temos cenoria, temos un pouco de cebola, temos uns tomates cherries pro final de todo e o chisquiño de viño branco do principio para mollar o noso rustrido. Veña cogumelo recheos. Lidia, que tal? Moi bons días. Bons días, Iván. Que tal? Como estás? Gústame a receita. Home, tes algo de frío? Teño bastante frío. Sí, tes cara de friaxe. Eu son desas que teñen sempre as mans e os pés fríos. Mans frías, corazón quente, Este é un refrán. Non é outro refrán que era máis frías, amores todos os días. Amores todos os días. Esta ben o di. Ai, tiña eu... Mira, eu cociñaba os mércures noutro programa, antes, fai tempo xa, no Quen anda aí, e de verdad, espera, había unha señora que tiña Mercedes, chamábase, cociñaba comigo, era máis bonita, Mercedes, un bico dende aquí, Mercediñas, era de, non me saio onde era o pobo ahora de Noia, non é Noia, Muros, depois, mira, cada vez que me tocaba as maus e dábame un biquiño cando chegamos e tal, para empezar a cociñar un pouco e contar un par de contos, dicíame, ai, maus frías, amores todos os días. Pero non, maus frías, corazón quente, dicía miña nai. Ves? O refraneiro é de os demo, Ten de todo. Mira, unha cousa, gusta a receita porque ten bastante verdura tal, pero a min gústame porque eu creo que non hai nada que leve cogumelo que non me guste. Sí, exacto. O sea, o champiñón é maravilloso. De feito, eu cocinei unha vez tamén en Ordes para a festa do champiñón e fixéramos así. Non sabía que existía a festa do champiñón. Ai, a festa en Ordes, a festa do champiñón, sí, señorita. E fixera eu tamén. Fixenos hasta con escabeche, que é raro encontrar unha seta, un cogumelo, un escabeche, están increíblemente ben. Pero hoxe a receita é ben sinxela. Mira como vai, mira como imos tirar nós nela. O primeiro que imos facer é coller un pouco de carne picada e mola selar ben. Gústame o tema de selar ben a carne picada, que hai moita xente que moitas veces me bota a verdura e despois bota a carne, non? E parece que súa, parece que... Está ben, está mal, non me vou meter nestas historias. A min gústame que colla un pouco de ton crocante polo medio para que despois dé un pouco de sabor a esas verduras. E que nós imos facer desta maneira. E hoxe, o fío conductor, despois vai ser tamén un pouco o queixo crema, vale? A ver, teño tapas aí para un laberinto. Vale, imos facer unha cousa tal que así, porque aquí vou facer os cogumelos que se poderían facer ao forno, vale? Pero non me gusta a textura como cando se faz na tixola. Vai como secando un pouco, é como que colle unha colla diferente, e co vapor, cunha tapiña e tal, a min gusta máis como se fan na tarteira, e como teño tempo, como me gusta máis a min, eu fagos así. Así que, directamente, aquí, lume a cachón, vale? Ben de lume, eso sí, cun chisco de aceite para esa carne que vos dicía de meterlle un pouco unha selada rápida e imos botarlle unhas verduras, nin máis nin menos, vale? Así de fácil. E o tema do fío conductor un pouco da receita despois vai ser, pois, coroalo, pois, cun pouco de queixo do país, porque lle vai quedar ben, pero podería notar, e vou meter un pouco de queixo crema, porque despois, seguramente cunha manga pastelera ou algo, vamos facer que isto quede como máis cremoso un conxunto que rechee, que enche ben ese cogumelo. Vale, cogumelo... Teña que ser
ben grandes, claro. Sí, bueno, estos empregueinos grandes porque creo que é algo que temos que tal. O que vas a intentar facer é quitarmos os peíños estes, porque vou aproveitar os pés. Sin estragalos, sabes? Sí, sin estragal, un pouco así. E os pés, imos cortalos un pouco desta maneira, vale? Vou collerche un cunco e o vou pa aquí. Isto vou no cociñar, vale? Este cachiño ímolo tirando pa outro cunquiño pequeno, toma. E vas me facendo eso, eu vou pelando exactamente. Toma tes coiteliño. E o que fago é isto, mira. Métolle así, un dedo por aquí, porque meto despois por aquí e vou tirando. Non suele ser moi complicado. Veña, metemos eso por aí. Vou collendo eu a cebola, un par de cenores que me chegar bastante, e un par de allos, eso sí que vou botar inteiros. E teño tamén por aí outra cousiña así, facendo das miñas, que é ese vinagre, vale? Que vinagre balsámico. Pero ese vinagre é un vinagre que comprei comercial de todo, non é o de Módena. Claro, non é original. Non é o aceto balsámico tradicional, ou de Emilia, da Regina Emilia, sí, porque hai un par deles. Sabes a canto está ese? Non sei. 200 mililitros, o sea, 100 mililitros, 200 pavos. Así. Bueno, que se comercializa aquí, en realidade, botanlle mosto de uva, está mesturado con mosto. Exactamente, pero outro non. Se outro non, o de verdade non. Este nós imos reducilo cun chisquiño de azúcar para facer como unha salsiña, vale, como unha reducción, xa veres que é unha cousa ben sinxela. Veña, isto por aquí, vou comezar ca carne, veña, xa está quente, veña, ca carne toda por aquí, carne picada, para dentro que se empeza a facer. Aquí, un truquiño eu da carne que sempre vos comento é, no primeiro instante, premo nela, vale? Mirade, vide pa aquí. Premo un chisco así. E agora, durante un par de minutos, a lume forte, non a toque. Eso sí, chisquiño de sal, como a case sempre. Tirirí, e un chisquiño de pimenta. Veña, e agora aí, que se tosterretee, como se foran as míticas smash burger, que están moi de moda agora. Eso que é? A smash burger non é máis que unha hamburguesa. La meten na prancha, teñen así como un pisapapéis, vale? Cunha asa aquí, metenlle unha boa premida e fana como un papel de fumar ben finiña e fan como costra, que quede como codia. Entón, despois chamanlle smash, como desmajada. Bueno, cousas da vida. Vale. Smash desmajada. Eso aí, smash desmajada, fijo. Veña, isto por aquí. Dites, eso xa mo deixaches, limpo, perfecto. Collo esta cebola eu. Isto se mo traes pa aquí, xa vou limpando eu tamén. Mira, que estás moi laboriosa ti. Vou che dar traballo porque así, mira, decía mañana, o frío, traballando, vaise por donde chegou. Home, non. Temos iso por aí, isto poñémolo por aquí nós. Temos a carne aí tocadiña, ímola mirando perfectamente e ímola agora remexer un anaco, vale? Porque isto vai levar a cebola, as cenorias, imos relalas directamente, así xa non me mato a facelas pequenas, e tamén imos meter eses allos que relamos ou machucamos un pouco por aí, están listos. Vale, primeira volta, polo tanto, a nosa carne, viña. A ver como che anda esta historia. Ai, eso é. Eso é. E vai, hai unha cousa que fai así, eso de machacala un pouco, que se vaya como deshidratando de todo, que se seque a pouca auga que ten, se vai a lume forte, moito mellor. Pasa moitas veces que non temos a tarteira posta na temperatura idónea ou adecuada e vai sacando con moita espuma, moita auga. Eso porque vai cocendo. Nos nada, aí. É importante cociñala ben sempre a carne picada porque ten máis superficie exposta para a proliferación bacteriana. Estrágase antes. Ao estar picada, estrágase antes. Claro, ten moitísimas aristas para que colla máis. Hai moita máis superficie. Ben, parece interesante, é verdad, porque este é un cacho de carne bo, por aquí, pero de dentro non, pero aquí como que colle todo. Hai que consumilo no día seguinte, que decir... A Lidia esta afía, afía moito na... Pois tes toda a razón, en nunca o pensara na vida. Mira, é unha cousa que moitas veces pensamos, a carne picada é unha cousa mala, carne picada é carne picada. Vale, non collas carne picada da que ven xa envasada e tal, ou lea, porque a veces pode haber boa, porque a veces está como mesturada con cousas, con almidós e tal. Bueno, teñenlle que botar, a que poñen na carnicería picada, xa picada, teñenlle que botar uns conservantes justamente para prevenir o risco. Para que ven posta, pero na que eu, a que ven xa picada, digo. Claro. Non coller e picar. Por eso, é unha carnicería, collo e dígolle, cólleme un pouco da agulla, un pouco de secreto a veces, para boter esa graxa do cocho e tal, 200, 500, mestúrama, traio para dentro, eso é carne, punto, se acabou. Vale, perdón aí, mira, isto por aquí, limpamos un segundiño estas cousas que me dan a min vista aí,
E se me pelas isto, xa eres unha maravilla. Que eu poño a falar. Agora, como teño un axudante, dime. Ti sabes que moitas veces estaba pensando que hai realidades que, se non nos pasan, nos resultan descoñecidas. Sí, pero claro. non por iso pasan con menos frecuencia, non? Por exemplo, falamos ás veces dos trastornos da conduta alimentaria, pero, sin chegar aí, Sí? temos un montón de conductas normalizadas propias da mentalidade de dieta que temos como normales e non son normales. Vale, non? dime. Son o que se chamaría agora red flag, non? Que está a moda. Red De flag. moda a palabra red flag. Bandeiras vermellas para xente como a min, que eu pouco fai 2 días que aprendi o de red flag. Dalle. Ti sabes que hai xente, pero isto hai sufrimento detrás, non é unha cousa banal, que non é capaz de comer diante de outras persoas. Non, é unha patoloxía, sí, eso. No, simplemente, quero dicir, é un indicador de mala relación ca comida. Vale, Quero dicir, sí. é un dos indicadores de que Non, de non que podemos coñezo ter- ninguén que non quera comer diante miñas, eu son simpatiquísimo. Non por iso, polo medo o xuizo, non? Porque, claro, hai que meterse na cabeza de outras persoas. Poden estar na mesa e estar pensando, bueno, e canto teño que comer? Será que botei moito? Analizar o que comen Os demais. os demais para saber canto me teño que servir para non chamar demasiado a atención. Vale, eso non vivir. Claro, estou intentando que vos metades na cabeza de moita xente. Vale, pero espera, porque eso es todas as persoas que non queran comer con xente que coman comigo. Eu como a diestra e siniestra, como o meu compañeiro Alejandro. Alejandro empeza a comer ás 9 da mañá, son as 7 da tarde e sigue enchendo o buchi. En serio, eh? Que maneira de rillar, Alejandro, está como un pau. Así, pequeniño, fiancheiro, sempre cun sorriso na cara. É unha maravilla de rapaz, pero claro, con un baixo sorriso está comendo todo o día. Esa xente, mira, calquer persoa que teña así un pouco das súas, de que diga, ai, comerei moito demais, ti come cun Alejandro comigo, xa está. Xa nunca comes demais. Vale, di aí, No, porque... ou incluso que teñen fame e quixeran comer máis, pero si ven que ninguén repite, Eso non que o digo. fan, ou deixa comida no prato, ainda que queira rematar. Ainda que queira rematalo polo que dirán. Polo que medo eu che xuízo. diga, que coma comigo con Alejandro, que eu che diga. Vale, mirade, aquí, isto, eso porque chega a Pero iso pasar. é porque hai un xuizo propio, non son un xuizo alleo, que o hai tamén, Xa. Quero dicir, pode suceder, pode ser que estas persoas tiran experiencias normalmente por parte da propia familia ou persoas como moi achegadas, moi vinculadas, Sei por que onde vas, confirmen ese medo ao xuizo, non? Normalmente non venda nada. Sí, que se Pero- meten demasiado onde non se tal e despois fan un trauma, que moitas veces Vas a falan- comer todo iso e tal, mira como te estás poñendo, Mira como- mira tal. Buah. Típicas frases que temos super normalizadas, non? Sí, Cando non tal. sabemos o que está a Que pasar pola rellenito, cachola da Que persoa. rellenito andas, ou mira que comes, vai a fondo. Pois estará Alejandro ahora dicindo, porque me di eso, ahora vou deixar de comer. Alejandro non deixa de comer, non, Podo dicir o que queira. Despois pode pasar que ese xuizo xa non é real, non é un medo real, porque non está a pasar, pero a persoa xa con medo de que pase, Trauma directamente como da espiña miña. e pasa, e ás veces pois evitan ir a comidas sociais, ou se están na casa, pois en lugar de comer ca familia, prefiren pois comer ou cear a outra hora diferente para non coincidir. Isto pasa. Pois que... Comer as agochadas, Eso. pola culpa que xera comer certos alimentos. Vale, entonces, isto pasa que na consulta a veces pasa que encontras con esos testemunhas ou como é a Isto historia? pasa moitísimo. Eu traballo, sobre todo, con trastornos da conduta alimentaria e xente que ten unha mala relación ca comida. Sí. E ás veces non chegamos a ter uns criterios diagnósticos de un trastorno alimentario, pero sí que hai moitas condutas de risco que xeran sufrimento igual. Home, claro, que estou pensando que comer, home, é unha necesidade, pero tamén na nosa sociedade é algo pois moi social, moi de tribu, moi de estar con xente, moi de falar, moi de compartir. Estou pensando, eu se teño que comer soliño, comer como igual, que, home, rillo que non vexas. Pero non me gustou nunca na vida, por exemplo, ir a comer solo a un restaurante ou tal. E se vas vir ti, e vas vir, oi van chego tarde, igual espero por ti. Va, pois Lidia, espero unha hora máis. Inda de que teña fame, só por non comer soliño. Non me gusta nada o de comer solo. É verdad que a veces podo facelo, que toca, viaxas por aí ou tes algunha historia, pero se podo, non como solo. A veces ainda me salto algunha comida. Vale, eso que pasa? Que a xente vai metendo na súa traballa. E como se traballa eso? Claro, eso hai que traballar con psicología, porque Vale. as causas poden ser mil, pero normalmente ven acompañado este tipo de condutas dunha insatisfacción corporal. Vale. Esa insatisfacción corporal normalmente non venda nada, non? É aprendida porque, pois, moitas veces por parte do núcleo familiar, pois algunha persoa do núcleo familiar cercana á persoa, pois, fixo comentarios mellor ca mellor intención do mundo ou Sí, a veces non é- suxerencias
bueno, non digo que sexan malintencionadas, pero que fan moito dano, estigmatizan, non? Entón, só é haber unha insatisfacción corporal de base que condiciona despois o estar pensando o milímetro que comer, canto comer, non confiar, non? En o que me di o meu corpo, porque será que se teño este corpo, será que o meu corpo non funciona ben, non me di o que teño que comer ben. Sigue, por favor, que interesante. Por eso me comparo cas demás persoas, sobre todo non me comparo cas demás persoas. Compárome cas persoas que teñen o corpo que eu quero ter. E observo como comen. Porque penso, asumo, non é así, pero asumo que é porque fago algo mal, estou comendo algo mal, polo tanto tendo a compararme. E non pensa, porque cando chega o problema non penso na xenética, non pensa que cada un é como é, pensa nos cánones de beleza que hoxe son uns e mañán son outros, do que me dixo outro, pode ser familia, pode ser un mozo, unha moza, non? Que ti veche, que che dixo xente da clase, que a veces falamos do bullying, non? Sí. Que a veces de rapaces somos malos, sen querer, como diste, non? Sen querer, pero esta violencia é ca intención de danar. Xusto. Non, é falta de consciencia. Sí, de non saber que o comentario pode ferir sen que ti queiras que ve, que de repente a veces falas por falar e de repente hai xente, bueno, que é un pouco máis, como diría, aprensiva ou que colle das cousas tal, ou que acolles nun momento vital diferente. Porque imagínate, estou a pensar agora, unha rapaza, un rapaciño, veña, que ten un problema, pois, familiar na casa, que o pai está mal de salud, ten unhas horas baixas. Calquer cousa que lle digas fora da casa, tal, pode tocar máis que noutro momento. Eso pode pasar toda a vida, pode pasarnos a todos, Desas cousas, mira, eu sempre digo mesmo, líbrenos de todos os males, porque, de verdad, podeche pasar de todo. E cando dis, eso a mí non me pasa, bum! É como eso de, cando escupes para arriba, non que din, bum! Tamén se pasa, créeme. Veña, ceboliña un momentiño, ceboliña non, cenoria por aquí, relada. E mira o que temos nós, porque aquí ven o interesante, un segundiño, porque tampouco imos falar todo de cousas que hai xente que a veces escoita a Lidia falar máis a min e di, mira, sóname isto é importante. A veces falamos para recoñecer problemas que podemos ter na casa e que a veces non somos conscientes. Bueno, ao final, falar por falar pero estas cousas dos profesionais é importante que un pouco que vexamos. E sobre todo que dicimos moitas veces, que Lidia recalca moito, creo que é moi interesante. Non nos metamos moito onde non nos chaman, vale? Que me parece interesante. Eu sempre digo, mira, comento moito cas psicólogas do equipo, que se a xente tivera o feedback, non? Soubera o que pasa despois de certos comentarios non os faría nunca. Non os faría nunca, si soubera o que poden detonar certas persoas. Pero como non hai ese... Sí. Como non hai quen che diga ese estivo mal ou eso era mellor así. Non, digo por parte da persoa, o que viva a persoa. Como a xente non ten despois, non sabe o que pasa ca persoa despois do comentario, pois non sabe que está facendo dano, non? Por iso digo que si souberan o que poden desencadenar, seguro 100% que non o farían. Se tiveran un pinchiño que dixera isto doi así a outra persoa, dirían, paro. Mirade aquí, outra cousa maravillosa. Temos os pés, que moitas veces non os empregamos, verdad que non? E dicimos, imos empregar, e por recheo, hoxe, van vir de maravilla ali. De feito, xa temos todos aí, deixamos poñer por aquí. O que vou facer eu é ir poñendo tamén lume naquela oliña, porque aquí este lume vai ser pequeno, vale? E despois parece que non está feito o conto así, pero está feito adrede. Este lume ten un diámetro máis pequeniño, vai? E con ese diámetro máis pequeniño, un pouquiño de tal, imos facer pouco a pouco os cogumelos, porque isto agora non é máis que o guiso de sempre, relar ben isto, ir botando isto para que se deshumifique, para que se vaya facendo, isto ten bastante auga, vai axudar a guisar tamén, esa propia auga do cogumelo, e así que nós o que facemos é o seguinte, meter isto aquí, tranquilamente, e despois os sombreiros ali. Despois do guiso, que imos facer? Meterlle o que vos dixen, un pouquichiño de queixo crema e un pouquichiño máis de melosidade. Pero hai que poñer tamén, teño que bulir, hai que poñer tamén o vinagre. O vinagre, que empezamos a falar do vinagre. O vinagre, ti sabes que eso é que vai en barricas, que che dicía eu antes, poñen en barricas, pero son barricas dunha madeira de non sei que. O auténtico, que non é este, porque é verdad. Eu vou che dicir unha cousa, estou tolo, pero non tanto. Ti pensas que vou poñer eu algo que costa 200 pavos os 100 mililitros, que esos son 250 mililitros. Habría aí 500 pavos, 500 euriños costaría se fora do certo. Non vou a poñer a reducir, xa cho digo eu tamén agora. Pero, neste caso, é un que encontro por aí e que queda bastante ben, é barateiro, pero para facer o que quero facer hoxe eu, que é botar isto, xa verás,
ben bonito, porque senón despois non me vai dar tempo, vai quedar moi ben. E ademais, vaime sobrar, moi seguramente, un chisco del e vou no ter para outras elaboracións. Porque así eu controlo, que hai algúns que veñen xa reducidos, pero teñen moitísimo azúcar. Colleme aquel azúcar, mira o que vou botar eu. Eu así sei o que boto. Este chisco e a vivir. E agora, aquí, que ferva, que ferva, que ferva, hasta que quede ben espesiño. Así que nós o que facemos é, mirade, eso é. Temos por aquí os champiñonciños, mirade. Hai xente que lle vai quitando despois isto por aquí, así. Eu, facerlle este pé, mire que lle vou facer eu agora, paréceme estragar o propio champiñón e a súa forma. Vou facer porque así este queda aquí e faría un sombreiriño un pouco máis grande, xa o vedes, vale? Pero sí, queda moi chulo, queda moi tal, pero teño que andar metendo e punteando. Non. Isto vai vir aquí e o que fago é directamente, que están limpiños, tal e como están, vou nos botar por aquí, así. Mirade. Eso é, moitísimas grazas. Vaya pelouro este, Ollo! Case como o meu melón. Vaya champiñón, este po medio. Veña, este tamén por aquí. E agora, eso, que ten o seu lume, vamos a subir un pouquichiño o lume para que vaya tal, e cando empece un pouco a facer o pequeno chispi, vamos a darlle xa tamén unha tapada. Aquí seguimos revolvendo, quédame 3 pés, veña, xa estamos, a piques de acabar a receita, xa veredes, veña. Os outros 3 pés, mirade, metémolos por aquí, afiamos rapidamente, e esta carne, máis ou menos, xa aquí como che digo, que poden ser 15 minutiños máis, 20 minutiños máis que pode eso aí para que as verduras se confeiten ben xunto co auga que vai soltar este pé. Se queremos algo máis de viño, se queremos algo máis de auga tamén valería, para que se vaya confeitando, e despois, ao final de todo, un pouco de queixo crema. Así que deixademe aquí, botando isto e acabando de guisar, todo perfectamente, e nun chisquilichasqui regresamos co guisiño feito de carne, con esa zaragallada para os nosos cogumelos que, mirade, xa empezan a ruxir un anaquiño, e dentro dun pouco, o que fago eu, cando empecen a suar a tapa, darlles volta e que queden no seu punto. Veña, o que digo, chisquilichasqui, e estamos aquí, va! Veña que teño que bulir. Teño isto fervendo, Lidia. Xente na casa. Mira isto como está. Mira isto como está, porque aquí un pouco desta amada de perexil para ter algo verde, en cru, e ben bonito, vale? Así. E para dentro tamén, mirade, aquí. Aquí está a zaragallada toda, xunto con un par de culleradas de queixo crema, ok? E como temos o queixo crema por aí, vale? Isto facemos así. Agora só temos que encher a nosa manga pasteleira. Mirade como vai a historia. Pero antes, espera aquí, este pouco perexil que me queda por aí xa o meto aquí, non pasa nada. Mirade aquí, compañeiros, enseñade esta maravilla. Ten auga ou non ten auga? A veces Lidia di, o 95% do cogumelo é auga. Aí o tes, mirade. Cheo de auguiña. Non lle botei eu, é a propia auga que ten o cogumelo aí. Esa que tiña enriba era a que soltou. Ai, Dios mío, que pensabas que era viño. Botaches viño aquí? Sí, botas. Aí está, mira. Esta toda a auga é a que fixo o propio cogumelo. Esta non se entera de nada, non digas nada na casa. Vale, e aquí, isto tal cual está, vou a volver a dar a volta, e xa podo, polo de agora, acabar de tal, xa ves como evapora esa auga. Vou poñer unha escamiña de sal, xa veredes. Así, perfecto. Isto vai para aquí. E mira como vai a historia. Escamiña de sal por cada un. Vas a rechealos aí? E agora, sí, vou enchelos. Home, se vexo que non dou moito ca manga, igual paso, non? Teño cortadiño tamén o queixo e os tomates cherry, por certo, vale, son simplemente para decorar un pouco por arriba, os cereixa eses, sen problema ningún. Isto vai quedar así, e desver, e ese pouco queixo me a fundir aquí cando volvamos a encender o tal. Por certo, para que vexamos tamén como quedou. Mirade que caramelo, por favor. Apunta aí, Pablo, que ti eso que ves todo. Mira. Isto deixámoslo a refriar e ainda fai máis unha mermeladiña de todo. Ese é o que vos dicía. Toda esa historia. Bueno, aquí queda moito na potiña, pero creo que vexades un pouco como colorea e como queda ese reducción. Ao final quitamos a auga, nada máis. Vale, nós, con isto, mirade, nesto sí que non sou eu un auténtico. A xente fai algo así. Vale. Non te preocupes.
Aí. Imos facendo así a historia. Así che me gusta a mí. Veña. Recheamos un anaquiño, vale, isto hai que ter un pouco de traza. Eu as primeiras veces que fixen isto, espallaba por todas partes. Pero agora, fixeme unha persona maior, como din por aí. Vale, esa pouca zaragallada, despois, se queres, proba. Xa verás como está. Ahora, para encher estes, a chegar esta historia. Non fai calquer historia. Xa verás, mira, apuntamos ben para aí. Facemos un no. Por aquí, facemos algo así. Isto sempre me gustou. Cando vía, dicía, a xente que fai é unha profesional. Non fai falta ser tan profesional. Hai que ter os aparellos. E agora, facemos un corteciño. E mirade, vide para aquí. Vale, isto, aí. Imos meter toda esa zaragallada. E, ademais, imos, como digo eu, ser xenerosos, vale? Porque non ten moito sentido. Mirade o queixo crema que fixo das súas, que é unha cousa ben bonita, que fixo que a carne, xunto ca verdura, quedara como un pequeno pegamento. É o cemento armado do que falamos nós. Un pequeno, este grande pa min, Estou esperando que podese poñer como aperitivo, porque mira, comese cas mans. Como idea de aperitivo. Eu son como a maioría dos galegos, con base de churrasco. Comemos casmaos, tal cual acabas de dicir ti. Vale, mirade, que vai un pouco para arriba, un pouco esperexado, non nos molesta en absoluto. Se temos máis, como se chama, champiñóns, moito mellor. Nós o que facemos agora, mirade o que fago eu aquí, ese así, é volver a poñer un pouco o lume. E xa veredes por qué, e porque non collín a tapa, puxen noutra parte. Mira, collo e vou poñer un pal destes no grande. A Smash Burger que che comentaba ao principio, sabes o que facían? Despois poñen a loncha de queixo, o tranchete este que lle chaman queixo de fundir, e tapan tamén. Eu xa teño o vapor que fixo a propia auga do cogumelo. Agora, o queixo do país, que cheddar, nin que historias raras, nin que tal. Eso, así aquí, un pouquichiño máis neste. E con ese propio vapor do líquido, vale, ese pouco queixo, tapamos. E un minuto exactamente isto empeza a escorrer por embaixo, emplatamos cun fío dese vinagre balsámico e un tomatiño para darlle o toque de frescor. E a lamber, chisquilichasqui, estamos ali. Xa verás, isto así. Nunca fixera así na tichola. Hoxe cociñamos cogomelos recheos de carne e verduras con reducción de vinagre balsámico. Comezamos dourando a carne picada nun chisco de aceite uns minutos para incorporar a cebola e os dentes de allo picados, un chisco de viño branco, as cenorias reladas e os pés dos cogomelos, rustrindo o conxunto ata telo todo listo. Por outra banda, engadimos o vinagre balsámico nun cazo xunto cun pouco de azucre para facer unha reducción. Agora, collemos os cogomelos para o dourar nunha tarteira por ámbolos lados, aproveitando para engadir o queixo crema máis o perexil recén picado ao rustrido. E así, conseguir a zaragallada coa que encheremos os cogomelos, rematando cun anaquiño de queixo do país por riba e empratando o conxunto cun fío da reducción do vinagre para que comeza a papatoria. Vaya cogumelos que acabamos de montar aquí no Está Che Bo, Champiñón 3.4 polo menos. Mirad o que hai aquí. Unha zaragallada con carne e as súas verduras, que despois puxemos un pouco de queixo crema para que quede todo un ben melosiño. Un pouco de queixo do país por riba e unha reducción de balsámico. Mira que pingueiras de felicidade. Agora sí, colle un e a papar. Son os champiñóns recheos do Está Che Bo. Auriño! Colles un e papas, claro, pero traeme un para min tamén.